Vamos logo, se vos parece, coa orde do día, que se vos enviou a todos por correo. Bueno, enviou na Martiño por correo. Paso a ler os puntos da orde do día. No punto inicial referente á lista electoral. Entonces temos informe Comité Electoral do resultado das eleccións o sábado 11 de 4 de 2015. Eventualidade, reclamación. Estoulle a palabra ao Trini. Aquí. Bueno, se vos enviou un PDF con resultados tanto o resumo como o conteo. Vale, como conteo, a nivel de incidencia só tiñamos unha serie de reclamacións de votos telemáticos, pero que ao final sí que votaron. Sí, ao final votaron, sí. Tamén nos puseme en contacto con eles, eran 6 que mandaran o correo, pero ao final sí que votaron, porque por unha vez que me mandaron a mí por SMS ou por WhatsApp ou algún falou tamén por este teléfono, ao final votaran os 6. En referencia ao que comentaron algún correo de por que collemos o total de censo, porque dese censo se podrían ter suprimido aqueles que non tiñan un vencellamento que non eran do Concello de Ourense. Entendemos que como no regulamento das votacións, aínda que non pertenceras ao Concello de Ourense, se traías algún dos documentos que se solicitaban, podías votar, por eso non se fixo a exclusión desa parte deses firmantes. E a nivel das votacións isto, que o resumen creo que co este chega para, non sei se queredes que vos repita os resultados ou demais, non hai incidentes. E no segundo tema, aí sí que temos que é a lista dos 27. Nos sobran homes e nos faltan mulleres. Nos faltan 3 mulleres. Primeiramente, nos gustaría dar as gracias aos suplentes voluntarios masculinos que se presentaron, que quedarían por ahora. Bueno, non necesitamos para encher a lista 27, que Xavier Martiño Ramos, Xulio Costas, Mario Ortiz e Xosé do Río. E a nivel de mulleres nos quedarían galeiros, o posto 20, 22avo e 24avo. Si queredes vos conto o que fixemos para encher a lista, foi seguir o Excel dos criterios que se empregaran, eliminando todas aquelas persoas que se desvincularon do propio movimento e introducindo os novos voluntarios e voluntarias que se comunicaron por nós vía mail, etc. Si queredes vos leo, na 10ª estarán María Dolores Lluch. Perdón, non me acordaba. Perdóname. Trini, creo que sí que tamén correspondería para que figurase en acta que leses as 9 primeiras persoas. As 9 primeiras persoas, vale. Non consta para son as 9 primeiras persoas. Primeiro sería Miguel Doval Garza. Segundo... Segundo, Ledicia Piñeiro Prada. Vale. Terceiro, Martiño Xosé Vázquez Mato. Cuarto, Montserrat Valencia León. Quinto, Carlos Jesús Miguel Soto. Sexta, Maravillas Calviño Cid. Sétimo, Javier Octavio de Toledo Delgado. Octavo, Montserrat Malvar Rodríguez. Noveno, Emilio Rodríguez Tilbe. Décima, María Dolores Lluch. Isto xa sería a partir do noveno, xa é fora da lista que se votou o sábado. Entonces temos a María Dolores Lluch. Onceavo, Carlos García.
12º, Vicky Dieguez. ¿Cómo? Vicky Dieguez. Sí, CKY. Vale. 13º, F. Javier Molina. Sí, ¿cómo se llama? Francisco Javier. Despois a vou ir a completar, vale? Con os apelidos. 14ª, Nadir. 14. Carrao. Sí. Seguinte, Esteban Sánchez. Dezaseixavo, Esther Sobrado Janeiro. Despois Raúl Piñeiro. Lucía Gil. Xavier Fernández. Primer baleiro de muller. Vale, entonces 21º, Roberto Figueiras. Seguinte, outro baleiro de muller. 23º, Rosendo Fernández. Eh, 24º, Baleiro. 25º, Rafael M. Fernández. Despois, María Rita González Pérez. No, González. Finalmente, Manolo Peñarrey. Rita, quere decir algo? Sí. Bueno, é que eu estive pensando que o mellor aí, sabes, que son os últimos postos e tal, que son un pouco tamén o referente, que o mellor en vez de ir eu en ese posto, que o mellor era bo buscar unha persoa, además como estou en a nova e tal, pois subir para outro número seguinte, non? E aí intentar buscar pois unha persoa independente con certa referencia que estivese en ese posto, si fora posible, non? Comentábamos a ver si podíamos falar con Ángeles Cuña, que creemos que sería unha opción e que eu escoitei de algún compañeiro que sí que en algún momento dixo que igual podría ser, ou se vos ocurre algo, ou alguén. Sí, bueno, eu creo que todos sabemos que hai un personaxe conocido en Ourense que ten unha repercusión mediática bastante boa e que nos está apoiando moito e que, bueno, eu tamén, pois, o meu posto está aí, pero como significado, se me pode de último, pois non me pode, non? Eso é un problema. Que é Willy, non sei se sabe de quen é o Willy, non? Sí, É unha persona moi hipermediática e se fala con él e se dice que ocupe alguna, pois, por das últimas listas, ao mellor non ten por ningún problema. Pero aí entraríamos nun problema que temos xa 5 homes de suplentes. O que necesitamos son mulleres. Pois lle dicimos cambio de sexo. Eu creo, digo, porque así das opcións e tal, creo que é unha persoa que bastante representativa e creo que tal como ela non lle vai importar pechar. Se podes chamar e decir que a Asamblea veu, se está de acordo, pues comunico. Vale, perfecto. Martiño. Faltarían dúas. Voluntarias? Eu non coñezo moito, pero eu para outro día de Martiño, para a Rode Común, María Durán. Eu sei que tamén está na Roda, está en algún grupo de traballo, pero non sei, eu non teño contacto con ela, non sei se alguén falou con ela, Eu teño algún contacto. Eu podo plantexar un plantexo e
a Asamblea está de acordo, vaya, e traigo a súa... os seus comentarios. O DNI, pois, Alguén máis ten así alguna idea? Eu fixe contacto con unhas persoas, pero lamentablemente a día de hoxe, perdón, que me estaría un Sí, tiene que ver un turno, se queredes a... Martín. que fixe contacto con dúas persoas, pero a día de hoxe que eu creo que podía enriquecer a candidatura e a día de hoxe lamentablemente non teño todavía unha resposta firme. Entonces, bueno, si de aquí a... Claro, pasa que non vai haber unha nova asamblea para ratificar, ese é o problema, claro. Ten que ser Pero de hoxe. todo xeito, se son dúas persoas, tampouco digo usted que xunta a asamblea para ratificar algo que va a ser de moito consenso, me imagino, non? O único que digas agora que persoas son. Claro. Bueno, falei con Angélica, que estuvo tamén en algunhas asambleas, non sei se saben Sí. quen é Angélica, bueno, que claro, que estaba pensando, e tamén falei con Ángeles, pero bueno, sin ningún compromiso para ninguna das dúas, eu dixenlle, bueno, foi un plantexamento, eso, intentando facilitarlle a elas poder dicir que non, si sentían que non, se comprometerlas, pero todavía non teño ninguna resposta definitiva, entonces non podo todavía trasladar ningún sí, ningún non asamblea, sinto moito. Pero eu era partidario de poñelas. E despois... Eu era partidario de... Joder, porque senón non é nada. Vale, eu digo, claro, supongo que tería que salir aquí a lista definitiva, ¿no? Esta asamblea, porque la ley que facer a... Sí, non vai facer a mañana? Sí, entre o 14 e o 20. 14 e o 20. E eu iba a proporse non facer contacto telefónico xa, que salga alguén xa se pode cambiar iso, ¿no? Claro, é que mañá estaba escrito que cando se presenten os resultados e demais na rolda, presentar a lista. Pero esa rolda ainda non está convocada, non? A rolda non está convocada todavía, ou sí? Xa está convocada? Non. No, sí, temos escrito de mañá porque foi o que se aprobou na asamblea, pero se ainda non está convocada, podemos retrasarlo 24 horas, digo eu. Vamos a ver, comunicación, quen sabe? Creo que a ronda debe ser o mércoles finalmente. Sí. Ah, sí. A pesar de que es una prensa fala de mañá, creo que A ronda non está finalmente vai ser o convocada. mércoles porque se convoca unha reunión para mañá pola tarde para traballar todo o tema de comunicación. Entonces creo, ahora vamos convimos. Sí, no, é así. É así? O Sí, sea, non... resultaba mañá. Estaban dicindo mal. Pues non sei cando se acordou, pero para mañá había unha reunión de comunicación para o domingo, que ao final adiouse porque non puderon facela, e van a facer mañá, do Xavier Asamblea. Non, a reunión de comunicación de mañá é que Claro, exactamente. E entón, como é mañá a reunión de comunicación, non se sabe como se vai facer esa roda de prensa, entón vai ser o mércoles. Sí, eso parece ver, pero no cronograma que estaba feito por comité electoral estaba... A comunicación deberán ter que facer eso porque non poderon reunirse antes. E o domingo deliberei a todo o mundo o martes. A xente que chamo deliberei o martes. Dos medios de comunicación. Mañá mandase a convocatoria da ronda, entonces, en todo caso, ainda que, bueno, As de comunicación subrayar que tienen que acordar todo. por certo, en relación a eso, se me permitides, trasladamos unha convocatoria mañá do Grupo de Traballo de Comunicación ás 7 e das persoas candidatas, de todas as persoas candidatas, ás 8 da tarde, a espera de confirmar cal é o lugar. Calculo que será este mesmo lugar no que estamos hoxe. Repito, ás 7 do Grupo de Traballo de Comunicación e ás 8 de todas as persoas que conforman a candidatura. Digo para que non tedes. Mañá. Sí, mañá ás 7 do Grupo de Traballo de Comunicación e ás 8 con todas as persoas candidatas. Vale, eu, con todo o que estás dicindo, tiña a proposta de que si nos parecen ben Angélica e Ángeles para incluir na lista, pois que Martiño faga un último contacto e que o intente nestos días e, si, non? Como digo, por tomar unha decisión. E si fora que non, xa non sei que outra alternativa hai, pero... Bueno, María tamén, pero faltaban xusto 3, non é? Claro, vos non vos animados.
Sí, eu creo que sí, que si María, Angélica e Ángeles non queren, non as imos obligar, e que, bueno, que entón as forzas teñen que sair de aquí, da asamblea, de nós, no posible. En todo caso, por dar palabra ao voz a Martiño, non sei se podes baixar aí o chat. Pregunta directamente por Ángeles, por Trini e por Carmen, por se queren tamén incluir na candidatura. Bueno, digo porque está dicindo... Ben, pois, se vos parece, deixamos aí eso, sí? Sí. En todo caso, se vos parecen correctas as candidaturas de Angélica e de Ángeles, si parece ben, se non hai ningún bloqueo. Digo que igual se podía dar visto bo e si logo confirman máis adiante e María, perdón, se podía dar igual visto bo. Eso que quería decir, sí. E se máis adiante confirman, pues... Bueno, que sea máis adiante que sea mañana. Claro, porque o mércoles sí que hai unha ronda de prensa dicindo os nombres de todos. A lista de suplentes, pensas que tamén contar con... Por exemplo, para a lista de suplentes, eu personalmente como muller non teño ningún problema de ir na lista de suplentes. Por exemplo, e Ángeles, eu creo que para ir na lista de suplentes tampouco tes problema, verdade? Non temos problema de ir ás dúas. Se nos está a punto de baixar. Vou facer unha pregunta tamén. Aquí, que mulleres son esta lista? O acabo de mencionar. Mañana 7, na hora 00, reunión do grupo de traballo de comunicación. Sí, que unha comunicación como cada vez. O grupo de comunicación de candidatos, despois non sei onde nos juntaremos. Ya máis dos. Martiño. Aquí mesmo, sí, pechamos entonces, se vos parece o... Bueno, hai algunha eventualidade, algunha reclamación con respecto... Non hai ningún Digo, antes de pechar o punto, o primeiro punto no que estábamos antes de falar do resto da candidatura do 927, porque, bueno, estuvemos falando dos dous puntos simultaneamente sin pechar o primeiro. Eu creo que deberíamos volver ao primeiro. O Comité Electoral deu conta das persoas que conforman os postos da candidatura do 1 ao 9 e agora na Asamblea non sei se hai alguma reclamación ou alguma eventualidade que se queira manifestar por parte das presentes con respecto a ese punto. Digo por ir pechando. Tenemos unha quenda de palabras, se quere... Vale, Charlie. Yo tengo una duda, no sé si la habéis resuelto antes y me excuso por anticipado, porque es una cosa que ya habéis hablado. ¿En qué medida la gente que estaba como candidata a la lista y ahora no está, se ha dado de baja de manera formal? Porque yo tengo constancia, por ejemplo, que Marcela y Santiago no lo han hecho formalmente, pero sí tienen la intención porque acabo de hablar con ellos. No sé si es igual con el resto de candidatos. Y digo concreto, bueno, no sé, Tania, por ejemplo, sé que presentó la baja formal, o Marco Valerio, pero las otras personas no sé si han presentado la baja formal. Entonces, ¿se ha hablado con ellos? ¿Se sabe? ¿Ha comunicado? Por exemplo, o que Dani Conde comunicou que se daba de baixa, despois, a través de Víctor comunicou na asamblea pasada, Marcela e Santiago, e despois nos faltaría Concepción. Concepción se ligaba a compromiso, pero no sé ni si es de compromiso y ella no comunicaba. No, faltaría Concepción y despois Lito chamou que... Ana Bande y Mojera han dicho algo. A mí non me chegou nada de nada, pero bueno, tamén
tamén entendemos que obviamente están totalmente desvinculados. Rocío, que tampouco. Rocío sí, Rocío comunicó. Porque Rocío pasaría a ser que está en el Supremo. Falamos con él en el Supremo, que non por Supremo. Entonces la duda está Según esto nos quedaría Concepción Rodríguez, que no recibimos nada, pero si entendemos que está vinculada a recordar, pues sería un pouco absurdo, ¿no? Bueno, non deu, quero dicir... Y Lito comunicou un voto sí. O sea, solo Concepción, ¿no? ¿Tiene el comité electoral lo que presión? No, la señora de Lito. Non hai forma de contactar e non dos señores de Lito. Que no hay posibilidad. Sí, José, si queréis hablar, tenéis palabra. Perdón. Vale, bueno, me queda aclarado. Solo hay un caso y una persona que no pasa por aquí ni se manifiesta, con lo cual... Vale, damos por fecha, vamos a prever... Nada, dentro do comité que vamos a facer que sí que temos o mail e vamos a enviar un mail para que quede constante, vale? O sea, yo envío el... Sí, non chamamos agora. Miguel. Non sei se este é o punto adecuado onde hai que expresalo, pero que quede constancia que o posto 5 era a disposición da Asamblea e o 1 sigue sendo a disposición da Asamblea. Nada máis. Que quede claro que ese posto sigue a disposición da Asamblea. Ben, ahora sí, podemos fechar o primeiro punto, entón. E, bueno, pues queda configurada a candidatura nos 9 primeiros postos desta maneira. Pasamos ao seguinte punto, por lo que estivo con o comité electoral. Pendentes, vexo eu, de dar a lista das persoas suplentes, que non a... todavía non a facilitaxeles. Perdón, a lista dos suplentes, entonces iría seguindo a cremalleira, Ángeles. Yo creo que igual corresponde apuntarlo a continuación da lista y ordenar un pouco. A nivel de acta está un pouco máis ordenado. Xavier. Con apellido, por favor. Sí, pero... Digo ahí en... No. Tenemos a profesor Xavier. Es como Xavier. Ah, ese es Xavier. Só me enviache de iso, non me Xavier. Bueno, o número 3. Queda vacante o non se pode identificar, pois no momento que quede vacante non pasa nada, si en todo caso... O 3... É que non sei, non hai outro Xavier. 3, Trinidad Domínguez. A ver, un segundo, María Durán que sí tamén. Bravo, vamos a aplaudir. Fuera de 20. De 20. Vale, dille que de 20. Cuando hay contacto. Perdón. Cuarto, Martiño Ramos. E agora todos que temos son homes. Que teríamos Xulio Costas. Isto que Marta Cuesta tamén dixo que non había problema. Que? Marta Cuesta. Marta Cedón. Marta Xoan. Que tamén non había problema. Sí? Metemos en algún posto xa ou eso despois? Eu dicía por seguir a orde, non? 22 sábado.
Non, por seguir así a orde, ir enchendo. Vale, como era, perdón? Marta Seoane. Marta Seoane Encinas. Javi. Perdón, claro, estábamos... En todo caso, por unha cuestión de sensibilidade, digo eu. Non vai ser que estemos facendo contactos con tres personas para só os postos. Pero non pasa nada, Claro, Martín. e Marta tamén se cae que non o sabe. Se facía Non falta pasa que anotaba. nada, se han Non fai falta quitamos. Entran esas persoas de usuario. Non hai problema, decídello e así non pasa nada. Se sobra unha muller, Insisto con de Marta, que Marta foi un inteiro, pero tampouco sabe as persoas que eu propuxo. Despois que hai que quitala, que tampouco pasa nada. Me parece Bueno, queda entonces Xulio Costas, Mario Ortiz e Xosé do Río. Esos son suplentes, non quero dicir, non hai máis mulleres, eu simplemente os numero. máis que nada porque foron persoas que voluntariamente se ofreceron a través de diferentes canais e por un lado o Comité Electoral lle quere dar as gracias e por outro, bueno, que quede constancia na lista de suplentes. Xosé do Río. Bueno, non sei se con isto xa remata a intervención, alguna cosa máis que dicir. Vale, pechamos o punto, non sei se abriron a quenda de palabras, por se acaso alguén non que dicir con respecto a listaxe, algún comentario ou queda así xa ratificada a candidatura por parte da Asamblea. Xavi? El comité antes de diluirse o disolverse tendrá que mandar la documentación pertinente a todas las personas que van en lista para que se presente el compromiso. El compromiso de documentación que te las estamos viendo. Dos anteriores sí que tenemos la información recogida, nos faltaría dos nuevos. Nos vamos a poner en contacto con vosotros para recoger. ¿Vale? Venga, está. Sí. Falei con Ángeles e tal, que non te chamou porque estaba no hospital e un familiar, porque nos quere moito, que para o que sexa, pero que non se quere significar para ir na lista que digo que non, pero que está con nós, e así ya que xamos, que disculpes porque non te chamaron por este cousa. Ya veres, para... Rosendo? Os que estamos na etapa anterior temos que esperar No tema, de etapa anterior temos toda a documentación, se nos vamos o claro, o sea, se firma un documento que está no reglamento anterior. eso vale todo. Hai que firmar un documento que o de fichar, hai que firmarlo. A ver, a carta de compromiso teño aquí copias, logo cando sexa o punto de coordinación, xa rapaz, Ben, está entonces, rematamos o punto. Unha cousinha agora, despois que orde. Toda a xente nova que entrou agora na candidatura, preciso que me mandedes un correo ca fotocopia do DNI escaneada, os que non están, que nos avisa, que eu xerte. Tengo que preparar a documentación toda. Que desafiliar o grupo teño o correo electrónico de todos, que é unha lista. De todos os que están... Todos os que podemos. Vale, eu pasado nos correos, os que os teñades, da xente que falta para pedir a documentación, vale? O resto que xa vos pedín a todos o DNI, verdad? Sí. Creo. Ben, está, ahora sí, non sei se queda unha máis. Non hai máis palabras? Vale, ok. Queda así logo entonces ratificada a candidatura coa lista de persoas que configuran a candidatura do Ourense en Común para as municipais. Pasamos ao seguinte punto da orde do día,
que é disolución do comité electoral nomeado pola Asamblea Común. En todo caso, había antes un comentario de Charlie que parece que había comentas todavía pendentes, non, do comité. Se hoxe se confirma a disolución, non sei se... como hablaredes vos? Non responde. Darlle continuidade unha semana máis para que poden cumplir con todas as encomendas ou... Entendo que teríamos que aviarlos, se quedamos pendientes, hai que mandar por la ronda toda aí, por tal. E o tema de comunicación. E o tema de comunicación, Sí. Seguimos en función. Sí, entendemos que sí, entonces, Ben, continuamos logo para diante, sí? Sí, por favor. Vamos. Para Bima. Sí, bueno, claro, imagino que sería obligatorio tratamento na seguinte orden do día da seguinte asamblea, non? O sea, sería un punto a engadir na orde do día da asamblea la semana que ven ou quando se realice. Vale, seguimos logo. O seguinte punto é cláusula de garantías propostas al Remo Ourense en Común aprobada na asamblea do 30 do 4 de 2015 e procedo a ler. De cara a garantizar el cumplimiento de los compromisos adquiridos por medio de la aprobación de estas propuestas, el día 13 de abril de 2015 se realizará una sesión de la Asamblea Común donde se realizará su verificación y se ratificará, si corresponde, tanto la lista de consenso como la decisión de inscribirse en las elecciones municipales. En esta sesión se podrá derogar y sustituir en la lista a personas que no hayan cumplido con los principios, protocolos y reglamentos de Ourense en Común o con los compromisos adquiridos. Los compromisos objeto de verificación en esta sesión serán los siguientes. Firma de la carta de compromiso por parte de las personas que aparecen en la lista electoral. Cumplimiento de los compromisos suscritos por parte de estas personas en la carta de compromiso, así como en el documento ya firmado, declaración responsable. ¿Abre esa quenda de palabras? Vale, en relación con la carta de compromiso, aqueles que non a firmaron, vale, tengo aquí copias, se queredes pasar ou levantar a mão, ou pasar todos, pero non, vale, eso. Eso, pues pasa mal e que non a firmara, pues que a fila e tal, vale, xa está, material. Explica que é. Que explique que é? Tengo una palabra. Bueno, xa. Bueno, recordar que la carta de compromiso es para la relación de toda la gente que participa en Ourense en Común, no solo los que estén presentados como candidatos, ¿vale? Digamos que es un requisito para participar en Ourense en Común, es comprometerse a ese compromiso, de seguir unos principios y demás. Pero obviamente sí es obligatorio para, bueno, pero para los candidatos que han firmado. Lo que digo aquí, como hay gente que no está presente, que va en la lista, como hay gente que va en la lista y no está aquí presente, bueno, no sé, por mi parte, no sé si la Asamblea pues entiende que hay buena fe de colaborar con el proyecto y por eso aportan voluntariamente su nombre para que vaya en la lista y se entiende que la firmarán al máximo, al más breve plazo posible y que estarán cumpliendo con los principios. Digo porque no vamos a parar todo el tinglado. Alguna palabra máis en relación a este punto? Dámoslo por cumprido entre a intervención de Charlie e o reparto que está facendo agora Mari da carta. Sí, parece, pues pasamos ao seguinte. Pero, digo, aí nese punto, o sea, nesa cousa que se leu había que ratificar a decisión de ir ás eleccións municipais, había que ratificar a lista que saía da... Eso todo está aí no que escribiu. No que había que facer na asamblea do día 13. Si ves arriba... Hay tres cosas, digamos. Una vez que está resuelto la firma,
primer lugar hay que ver si alguien denuncia aquí a alguien que está en la lista por no cumplir los compromisos o los principios éticos, etcétera, etcétera. Entonces sería un turno para ver si alguien tiene alguna reclamación, ya que no se ha hecho ninguna precedentemente. Después pasaríamos a ratificar la lista y después pasaríamos a ratificar la intención de presentarnos a las elecciones municipales. Bueno, o que pasa é que eu creo que xa no primeiro punto ratificamos a lista. Se vimos por varios primeiros puntos e ninguén estaba incluído na orde do día, non? Que aí era cando había que presentar algún tipo de emenda ou reclamación. Pero, en todo caso, si queredes volver a... Non, manifestamos a... Bueno, primero va la denuncia. Si la hay, ¿no? Entonces ya después de ratificar. Claro. Pues ábrese quenda de palabra para aquelas personas que queiran pues, realizar algún tipo de... bueno, pues xa digo, creo que estaba xa tratado esto, pero bueno, en fin. Bueno, pero en cualquier caso tamén está o de decidir ir ás municipais. Alguna reclamación con respecto ás persoas que configuran a candidatura dos redes comunes municipais. Ábrese a quenda de palabras. Parece que non hai agilizando un pouco. Sí, de adiante, a ver. Vale, ben, e agora outra quenda de palabras para ratificar ou non a vontade de Ourense en Común de concurrir ás eleccións municipais do 24 de maio. Todo por Ourense. Sí, bueno, se entende que se non hai ninguna palabra pedida en contrario, se confirma que vamos, que nos presentamos as municipales de maio. Llevo su tiempo, casi como alguna cousa máis en este punto? Non, ahora está, non? Sí? Ok. Bueno, si se me permite, por facer un pequeno paréntesis e meter unha opinión personal que, bueno, pues que con todas as vicisitudes e momentos un pouco difíciles por los que pasamos, eu creo que presentamos unha candidatura potente e digna e con un equipo bo que, bueno, que creo que é capaz de facer un bo traballo nas municipais e un bo traballo como equipo do goberno si contamos ca confianza da xente nas eleccións fixa. Bueno, pasamos ao seguinte punto do orde do día. Encomenda ao grupo delegal, recollida, custodia e xestión aí está, de toda a documentación requerida para a inscripción da lista perante a Xunta Electoral de Zona en tempo e forma. Aquí, bueno, pues alguén de legal, si queren explicar un pouquinho en cuanto a recollida de documentación, algo xa comentou Mavi, pero si queren... Sí, a ver, a documentación en principio está toda, o que houve que presentarse está presentado, que eran os nomeamentos de representante xeral, representante provincial e representantes de zona. Ahora está pendiente de que os representantes de zona vayan a aceptar o nomeamento, porque resulta que están de traslado os xulgados, a Xunta de Zona está no decanato, xusto eles estaban de traslado, chegaron ali e encontráronse con que non había ninguén para que aceptaran o nomeamento, entonces terán que volver mañá ou pasado. E, bueno, e agora falta o da aceptación das candidaturas, que os datos da xente que tiñamos xa están feitos e asinados e repartidos, e os que faltan, pues, faremos entre hoxe e mañá, e contactaremos ca xente que falta por asinar para que asinen e listo. Despois habería que entregalo entre o 15 e o 20. En principio, o que é documentación de eleccións xa está. Entonces, a nota, os que non pasaron ainda as fotocopias escaneadas no DNI, a nota, por favor, aí arriba o meu correo, porque máis pasen escaneadas. Creo que dos que estamos aquí teño
porque nos os anotamos agora de últimas, creo que os temos todos. Sí, todo en minúsculas. Ahora no. Gemel. Entonces, pues, bueno, os que me pasastes xa sabedes que sodes, e os que faltan, pues... A ver, hai que ser xa. Porque hai que fazer un papelillo para cada un. Bueno, non hai que ser moito traballo, pero cubrir un papelillo para cada un. Sobre todo que para presentar do 15 ou 20. Cuanto antes mellor. Debo de quedar todo o último día de fatal. Javi. Digo que en todo caso, que legal traballe en coordinación co grupo de comunicación para que esa presentación de documentación pues, se pueda visibilizar tanto a nivel medios como a nivel redes. Bueno, pues eu creo que é un acto importante, ¿no? Entonces, que estés en coordinación con eles para que el día en que se presente a documentación, pues vaya alguén del equipo de comunicación. Sí, é verdad, que esqueceme de decirlo. Os representantes de zona son Trini, Antía e Diego Durán. Entonces, bueno, pues efectivamente, o día que se vaya a levar a candidatura, pues xa se comentara o de coordinar o grupo de comunicación para hacerlo un pouco visibilizado. Venga, seguimos para diante, entón. Queda alguma cousinha máis a este punto? Vamos con informes dos grupos de traballo. O primeiro grupo de traballo de coordinación. Sí, estás, non? Sí. Sinaturas, cartas de compromiso Ourense en Común, repaso inventario de personas do grupo de traballo, base de datos, novas altas, etc. Tomo a palabra a unha persona do grupo de traballo de coordinación. Bueno, nada, cuando os queréis. Simplemente dicirvos que estamos, bueno, vamos a facer unha pequena revisión dos integrantes dos grupos de traballo. Entón, o que vou facer é mandar unha lista a todos os enlaces que temos de cada grupo de traballo dentro do grupo de coordinación, un pouco para que nos digan quen está traballando e quen non, vale? Porque sabemos que temos xente nos grupos de traballo que está inactiva ou que está fora ou que, vale, que non, o mellor non oficialmente non deu a baixa, pero que habría que contactar para ver se siguen colaborando ou non. Logo, bueno, temos novas altas, que agora non trouxe na listaxe, pero, bueno, animar a todo o mundo que non este metido no grupo de traballo a que se incluan en algún grupo de traballo, vale? Logo, tamén diciros, eu algún día destes repartimos follas de... repartimos follas de, bueno, pues, con nombre, DNI, correos electrónicos e barrios, vale? Desta xente, os lembredes que asinaches esta folla e non estedes na ronda de correo xeral, tamén vinde ao final da asamblea a falar comigo, vale? Para que os meta tamén na ronda xeral en común. E logo, nada, facer un chamamento tamén ao grupo de traballo de apertura, porque é o único grupo de traballo que non ten un enlace dentro do grupo de coordinación, vale? E precisamos ese enlace para este tipo de cousas e para... Nada, bueno, eso simplemente eu mandarei tamén en relación con a lista de consenso, da carta de compromiso que se nombra aquí, farei unha lista de todas as que teño firmadas, vale? Mandarei na pola ronda, o que non se pesa na lista e que non a ten firmada, vale? Vale, unha cousa máis, perdón. Tamén os novos candidatos terían que firmar a folla de declaración responsable, vale? Teníamos un feita para a primeira candidatura, a mí mandarei pola ronda, na base de datos que temos que a ten firmada, que non este nesa lista, pues tamén que se pone en contacto con nós para que facilitemos o formulario para que firmos tamén. A ver, si vos parece, eu les teño que pasar para que asinen a aceptación da candidatura, podo levar esa folla tamén e asinen a él. Perfecto, paso a lista. Pasasme a lista, pasasme a folla e se le paso a candidatura esa lista. Nada, é pouco máis. Ben, sigo a ler logo entonces no punto, vale, por ir avanzando. Hai unha proposta de cronograma
que a leo en voz alta. Despois da aprobación esta fin de semana, entendo que se refire a fin de semana que ven, non? Falta por incluir aí eso, porque tal como está redactado parece que foi este fin de semana pasado. Do programa electoral, digo, Xulio, por si o queres, si vos parece ben, para que se entenda ben, porque é a fin de semana que ven, non? Cando é a xornada participativa do programa participativo. Despois da aprobación esta fin de semana, a vindeira fin de semana do programa electoral, reactivarase os grupos de traballo de barrios e os xoves en común, que, adaptando o formato, servirán como referendo cidadán do mesmo, así como campaña para dar a coñecer o programa. Non sei se está ben claro o texto este, eso de referendo cidadán do mesmo, non sei a que se refire con mesmo, do programa electoral. Vale, ok. Continúo, es que non vou escribir isto, creo que de Martiño, non? Por certo, unha cuestión que sí que pedía Martiño aí no chat, védelo ali, non? Que figurase en acta e que todo mundo tuvera en conta é que a presentación pública da candidatura, para que anotedes tamén na vosa xenda, a presentación pública da candidatura, ese acto público onde estarán as 30 personas ou 30 e tantas personas entre candidatos e suplentes que configuran a candidatura, se realizará o día 23, que é o xoves da semana que ven. Bueno, eso creo que debería que ese grupo que pon aí máis abaixo específico de campaña. Sí, está aprobado isto, non é unha cuestión só do grupo de campaña, está aprobado que vai ser o 23, creo que nunha algo. Xa, bueno, pero agora as circunstancias cambian e é mellor facelo de outra maneira, como decida ese grupo, porque mellor, o que sei, o mellor ese día xusto hai outra cousa e non nos convén facer esa presentación porque non ven ningún medio. Hai unha hora por día. Claro, por exemplo. Vale, bueno, en todo caso... Claro, entón, que si se vai a formar un grupo de traballo de campaña que se dedique especificamente a desenrolar estos días, pues, que miren ben... Claro, non. Non dicir, este día é así porque probamos un día sin mirar o calendario de medios e o mellor os medios dicen, joder, pues este día xa ganado porque está Baltar inaugurando un pantano. Claro. Claro. O sea, hai que poñer un día, eso está claro, e hai que facelo con antelación, pero claro, se vai haber un grupo que se dedica a eso, pues, non sei, é mellor deixarlo pechado, igual non é unha boa idea. Hombre, eso parte de la... Perdón, chicos. Non quero usar moito de palabras, que é un pouco pesado, pero creo que cuanto máis antelación ao programas, a nivel de difusión, moito mellor. E deixarnos levar por axendas de outros actores políticos, axenda propia, programación con antelación, para visibilizarlo ben, con cartelería ou que faga falta. Claro que vai a coincidir, e en campaña non vos conto. Non era porque coincidira con Baltar, igual cuadra con un Madrid-Barça, joder. Xa, bueno, a miña opinión moi personal é programar con antelación suficiente, para non programar a semana que ven. Grupo específico de campaña electoral. Bueno, pero creo que está aprobado xa eso. Vale. Entonces es simplemente que figure en acta. Vale, chicos. Sí, efectivamente, una de las propuestas de montar el grupo de campaña electoral está esta de crear el grupo de barrios que va a trabajar sobre el programa y haciendo campaña, y está el tema este de la fecha de la presentación oficial. Yo creo que, al menos de aquí a las elecciones, el grupo este de que estamos hablando de los jueves y esto de los barrios, igual se podía unir al grupo de campaña, porque al final lo que van a hacer es lo mismo. Y el grupo de campaña se monta y empieza a funcionar cuanto antes, mañana pasado, vamos, que cuente con recursos de aquí y con recursos humanos, digo, de gente de fuera, incluso gente, no sé, la gente que pertenece a partidos políticos que está aquí o tiene compañeros de sus partidos que tienen experiencia en campañas electorales, ¿no? Y que no nos han pasado por aquí, pues ahora es la hora de poder echar un cable con estos temas, ¿no? Que tienen más experiencia y hace falta mucha masa para el tema de la campaña. Entonces sería invitar a gente en esta semana a montar tal, coordinarlo con el grupo este de barrios y demás, porque el trabajo que van a hacer es el mismo y tiene que responder a una estrategia, y tiene que responder a una estrategia también la fecha de presentación de la candidatura, obviamente. Es decir, el grupo de campaña tiene que crear ahora una estrategia de acción. Y dentro de eso entra cualquier acción que se haga en barrios, los jueves, los miércoles o los sábados, y cualquier acción que se haga de presentación y con prensa, etc. O sea, tiene que estar compenetrado con eso y con comunicación, tiene que currar juntos a partir de ya. Entonces, por eso diría, ¿no? Que eso se juntara, que empiece ya y que
la fecha, al menos que esa fecha se tome en consideración porque ya está planteada, pero que el grupo de campaña le tenga una visión rápida. Es una propuesta, ¿eh? Que los jueves los barrios y la campaña vayan juntos ya. Y dice ya, ¿alguna? Sí, no hay. Si me puedo decir, es que tenemos un mes, o sea, de grupo de campaña de cosas social, hoxe, o sea, aquí hai que nombrar unha xente, aparte de que outra xente se vai incorporando, pero para que sería, porque además tener en conta que nos tenemos unha campaña moi pegada á rúa, con os cartos, temos que ter moita visibilidade, plantearnos todo o Ourense, plantear tamén unha parte do rural, facer unha campaña un pouco lúdico, festiva, alegre, para que un pouco esta historia, penso que temos que saber un pouco de entón iso, un grupillo de xente que empecé, porque además iso é o que menos cargos costa, al final o que precisa ser presencia de xente e imos ter probablemente xente que incluso cuestión de Sandrico, xente con Joan, xente con artistas nomeados da cidade que poden teñer pronta para facer cosas destas. Precisamente nesa línea, José, quixera presentarlle unha ferramenta á Asamblea para ver a recepción que ten e seguir nelo, porque vai conlevar moitísimo traballo. Non sei se agora ou ao final, 5 minutos antes. Na línea que falas de rúa, para mí a campaña ten que ser de rúa, de plaza, ca cidadanía, en contacto directo e con poucos cartos. Cartos menos cartos, millón, senón creatividade. Creatividade, cousas que chamen a atención, impacto e de viva voz na rúa. Entón, eu vou a pintar a cada un dos entre 9, 10, 12 personaxes, penso que terei tempo, posto que Carlos o outro día, penso, ou polo menos creo que se enfadou comigo, traigo un agasallo. Non tenes que ver a Carlos, é un persoeiro, un mozo, da rúa, con os valores, con ellos que tal. Cada un dos 12 son completamente diferentes. O formato si é o mesmo, Isto aparte de podernos ir por a rúa no momento de ir ao acto, pois van a ser como unhas 12. Entón vamos a cubrir como un semicírculo de 12 ou 13 metros. Un atril, un micro, unhas peas, e falamos da xente. 2 actos ou 3 actos ao día nas rúas, independentemente de outros formatos electorais, crisais, cartéis ou demais. Eu non sei se isto ten recepción, póñenme, porque necesito que aparte isto... Ao mesmo tempo leva un negativo, porque non é entón, irá cos 10 primeiros, os 12 primeiros, algún persoeiro máis, son completamente diferentes, collo a historia de arte, desde o Renacemento, Pop Art, vai haber imaxes de todo tipo. Vale, hai unha palabra máis que diga? Bueno, pero si tal e despois, si. Si tal, vale. Despois desto xa. Vale, en todo caso, recollendo a urxencia, que parece que manifestaba a Xavi, tanto Xavi como José Manuel, eu un pouco vos aquí ao remate da asamblea, se os parece ben xa fora, para poder pechar aquí o edificio, que as persoas que manifestan a súa vontade de formar parte deste grupo de traballo, que lle quedan 40 días bonitos por diante, pois que o manifesten e anotalas. Digo, para ser un pouco máis áxil, porque agora mesmo para xilizar e continuar a asamblea, parece vos ben? Sí, no, pero que mañá vayan ás 7 a reunión de comunicación que vai en ese sentido. Tamén, claro, efectivamente, sí. Bueno, esa reunión é para eso. O tema dos grupos, xunto de mí, Parece vos ben, entonces, comunicarle a Javier e ao mesmo tempo, mañá, na medida do posible, está na reunión de comunicación a 7 da tarde. Aquí mesmo, nesta mesma aula.
José Luis. Sí. No, que no. Ah, que no, pero bueno, Ben, con esto... Oito é que me saco de pellejo. Escucha, que vamos, que el grupo este es muy importante, que digo para toda la gente de aquí, que está o no está en grupos, por favor, hay que meterse en el grupo de campaña. Y no solo eso, empezar hoy, mañana a llamar a allegados, gente que pueda estar por la causa. Nos hacen falta 1000 pares de manos para esto, ¿vale? O sea, que aquí tenemos que ser proactivos y llamar a nuestra gente de nuestro entorno que puede sentir una simpatía, una empatía con este proyecto y hagamos un trabajo activo de traer a la gente para currar en este tema, ¿vale? Tengamos un grupo grande y fuerte de campaña. Me dou unha palabra. Non sei se sería posible o vir facer alguén que faga un estudio previo de cara a fundir posibles grupos. O mellor se cada estamos tendo demasiados grupos e a veces están perdendo un pouco de razón de ser, non sei, pregunto. O mellor, incluso desde legal, o mellor legal ou de campaña, non sei, non pensar podemos ser os mismos, é que somos os que somos e non sei se dará para tanto isto. Pero, bueno, pois aí... Non ten a palabra Roberto. Sí, pero a mí me gustaría hacer a proposta que non adiantamos a veces a presentación da candidatura. Pregunto. A este verde, sí. Sí, respetando por la calle. Non é mala idea. O que pasa é que mañá, que miren mañá... No, o verde. No, pero digo que miren mañá no grupo este, na reunión de comunicación, que se empezará a falar sobre o grupo este de campaña, que o traten. No, pero mañá por comunicación máis que nada vai de pacto de tarea, sí? Xa, claro. Entón, se decía Sofía. Marcos? No que di Xulio de unha fusión dos grupos de traballo, eu penso que, bueno, unha vez que está aprobado o programa, eu creo que a xente de relato e análise vai quedar bastante liberada. En certa medida, son coñecedores do programa e poden aportar algo á campaña, explicando o programa aos candidatos. E despois, o grupo de apertura tamén podría estar incluído no de campaña. O de comunicación, por suposto, e o de Sobres en Común, ese grupo tamén tendría que estar ali incorporado. Deixaría de ser Sobres en Común, tendría que ser todos os días en común. Eso, máis que nada, porque tampouco creo que teñamos tanta xente para facer, estamos divididos. Que eu sí que aquí vexo unha como unha diferencia como de para mí de funcións, non? Para mí o comité este de campaña debería ser o grupo que diseñara un pouco a campaña, aínda que obviamente todos fagamos traballo ou todas fagamos traballo. Pero o grupo de campaña creo que non debería ser así supernumeroso ou unha segunda asamblea como esta, porque senón creo que lle quita a operatividade. Debería ser un grupo de diseño, e todas as demais pois estamos aí currando co que manden cando sexa necesario. Entón que o mellor sí que é boa idea que todos os grupos de traballo estean representados nese comité electoral, pero non por todas a vez, porque senón facemos unha segunda asamblea co grupo de traballo e non é operativo. Ben, tuvemos un pequeno percance coa acta, entón estamos seguimos aí un documento, saímos do Paz, non sei se deu tempo Xulio de recoller a intervención anterior a Ledi. Non sei quen... Anterior a Ledi foi Marcos, Marcos hacía a proposta de... No, Marcos sí que vai querer. Sigue. Vale, ben. Con eso, volvimos a soltarnos un pouco do día, porque estamos falando do grupo de traballo de campaña e estamos no puntón, pero bueno, en fin. Nada, simplemente porque aparecerá na acta un pouco desordenado esta cuestión. Bueno, non sei, se vos parece, damos tamén... Hai máis... Non hai máis, vale. Damos por pasado tamén este segundo punto no que estamos, sí? Ou hai alguma conclusión que sacar? Hai a proposta de Robert de anticipar, non? A presentación de candidatura a 17. Valorámoslo ou deixámoslle mañán ao grupo de... Mañana e martes estamos a tempo que nos tomará a decisión, pero que mañana reposando un pouco da... Deixámoslo en mans da reunión mañán que tomen esta decisión, que conten con toda a proposta, entonces, Robert, non? De anticipalo, sí. Pero mañá está, non? Sí.
Vale, que comecen por aí, quizás. ¿Cuál era tu proposta, Robert, que era tu así que previste? Adiantar a presentación ao vendes. Antes de pechar, hai unha tienda aquí. Nada, eu vou facer unha proposta sobre este tema, sobre a campaña, para que sexa por dinámica e rápida, son unha proposta, que haxe un responsable, un director de campaña, que non estea convocando a asamblea continuamente, e para tomar por decisións en un momento en que poda pasar algo, ou para coordinar, que non sean por varias personas, que haxa un director por de campaña, a modo tradicional, pero que teña atribucións. Nada máis. Director, unha persona encargada por la campaña de recoller información, porque senón eu quero preguntar algo, me refiero que haxe unha persona que centralice un poquinho o diseño dos actos que se van a facer, que se van a facer e que pasa en esos actos, simplemente eso. Vale, Óscar? Sí, bueno, porque un pouco en relación ao que di aquí Xavier e xa dentro do punto 2, pero igual previamente a mí me gustaría igual que tratáramos un pouco tamén de como vai a ser a relación entre o que é a asamblea como órgano de decisión e ese grupo de campaña, ¿no? Se vamos continuar facendo asambleas durante a campaña, se o grupo de traballo un pouco da campaña pues vai estar habilitado, lógicamente, para tomar decisións con respecto á campaña. A mí me preocupa, por exemplo, pensar que igual a asamblea vai a campaña, toda a asamblea, ¿no? No sentido de toma de decisións e que pode ser un pouco descoordinado, ¿no? E tamén o que di Xulio, efectivamente non estamos tantas persoas, non? Co cal quizás queda un pouco todo o proceso de Ourense en Común asumido no que é a campaña electoral. A mí eso tamén me parece un pouco complicado. Non sei se é posible separar as dúas cousas. Bueno, en fin, unha reflexión máis que unha proposta. Eu creo que a campaña mañá terán que mirar, habrá que mirar como se fai, pero por exemplo, que traballo ten que facer agora Ourense en Común quitando a campaña? Hai que seguir nos barrios e hai que seguir tendo contacto con xente nas mesas sectoriais e tal. Eso é campaña. Entón tampouco é quitar xente de facer o traballo que hai que facer para facer campaña, pero a campaña vaimos a facer. Quitando os actos que se fagan na rúa de específico de promoción, digamos, o grosso da campaña supoño que será traballo. Entón, pues tampouco quitas ese esforzo do outro lado. Sí, hai que ter cuidado con eso, me parece bien, claro, hai que ter cuidado, pero bueno. Eu penso que a solución é bastante fácil. Un membro de cada grupo xa está. Un só, E nada máis. E non quita xente para outras cousas. Simplemente, eu creo que eso, por ir avanzando, a proposta de Robert incluída para a reunión de mañá, a proposta de Xavier de nomear directora ou director de campaña tamén incluída para que tratemos o grupo de traballo de mañá, e con respecto de Óscar, a relación do grupo de traballo de campaña co asamblea ou co proceso, eu creo que estará regida polos mesmos criterios ou cánones que están regidas a relación do resto dos grupos de traballo coa asamblea. Terá que dar conta da asamblea do... Bueno, igual que o resto dos grupos de traballo, non sei se hai que crear un diseño novo da relación entre o grupo de traballo e a asamblea. Claro, pasa que son máis pouco operativo, porque se o grupo de campaña ten que tomar unha serie de decisións e ten que convocar unha asamblea, digamos, con pouca antelación, e todos vir a asamblea para tomar unha decisión que poden tomar eles, quero dicir, eu creo que a propia asamblea debería dotar ao grupo de campaña da capacidade de tomar decisións. Tamén hai que ter en conta que toda a rolda e todo o proceso é totalmente aberto, e igual nos interesa que a campaña pues es algo tan aberto, digamos, a nivel incluso comunicación, bueno, sin cuestión de evitar transparencia, pero bueno, por mera un pouco, en fin, quizás estrategia, ¿no? Ou oportunidade ás veces, ¿no? Vale. Entón vai por aí, máis que nada. Un matiz. Os grupos de traballo de Ourense en Común, tal e como está establecido no organigrama, son autónomos en seu funcionamento e teñen capacidade para tomar decisións sempre que non contraveñan aos documentos estratégicos, non, do proceso, creo eu, que é así. Entonces, en ese contexto, creo que hai que darlle a autonomía necesaria e suficiente para que se sean capaces de tomar decisións con agilidade, porque na campaña non vamos a estar convocando asambleas sempre que non afecta as cuestións estratégicas. Entendo que a relación é esa entre o que é un grupo de traballo de campaña ou qualquer outro grupo de traballo con proceso.
A ver, hai aquela pedida, vas a gustar a... No. Abre ronda. Nada, isto, máis que unha proposta, é unha especie de reflexión. Non sei se quixería aquí, en este punto, polo tema da campaña, e cando se vaya a facer a campaña en grupos, hai por moita xente que estamos dicindo que vai que na lista polo final xente prominente, e se podía facer lista de máis xente prominente, non sei, por exemplo, un experto en termalismo, un doctor que anda por aí que ao mellor lle gustaría colaborar en Ourense, en común, cando se fagan esas campañas en certos sitios, levar unha persona destas como por referencia. O que me refiero, non sei se me estou expresando ben. Sí. Sería só unha cousa de grupo de campaña, en sí, decidir esa cousa. Solo una cosa, Martillo, yo unas porque decías que estaba propuesto el 23 de abril y yo sé que ahora me daba la cabeza, el 23 de abril es el Día Internacional del Libro. Igual non era mala cosa facer unha prestación de campaña haciendo a lectura dos dereitos, a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, ou alguna cousa na liña do que xa, ou algo así, a piña a marxe da presentación da candidatura e das intenciones, unha pequena performance nese sentido, relacionando a necesidade de lectura, o que está sendo xa, insisto, a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que podría ser unha cosa. Incluir a proposta tamén do Simón para que se note mañá, non? No, pero ya está reunión de mañana, al final. Ben, bueno, como dicía antes, estábamos realmente tamén falando do punto 2, o que pasa que, bueno, na acta aparece reflexado un pouco no punto 1. O que sí que estaba arriba da mesa a hora de tomar a decisión é se se crea ese grupo de traballo específico. Eu entendo un pouco por como foi o debate que sí, que se crea un grupo de traballo e como se configure e como se forme. Bueno, aí hai unha proposta, non? Que fai referencia que está integrado por membros dos grupos de traballo de comunicación, finanzas, coordinación, así como todas as persoas con experiencia nas mesmas e vontade de colaborar, que era un pouco tamén o que apuntaba antes Charlie, e que tería aplicación exclusiva, eso sí, e que estaría liberado das competencias ou das encomendas propias do seu grupo de traballo de orixe, que era un pouco parecido ao que comentaba antes Xulio, non? Bueno, pues, non redundar competencias, sino estes 40 días que quedan dedicarse exclusivamente ao traballo de diseño de campaña. Abrimos... ¿qué es? Sí, yo que tengo una dúvida, acá se hace un grupo de trabajo específico de campaña electoral, que o grupo de trabajo que se vai levar o traballo de toda a campaña en sí, non, que eu considero que debería facer un grupo director que desde aí nos diga, oye Martín, mañá tú Xulio, vades ir á rúa tal e levades unha mesa nos partidos típicos, pero eso con que fagan 4 ou 5 persoas estaría solventado. Claro, non crear un grupo aquí de 20 ou 30 que van despois extendernos todo o curro, cando realmente mellor é que 3 ou 4 personas organizan ahora en xogo e colaboremos con o quisque. Sería máis creativo. Eu creo que este grupo de traballo, un pouquinho na línea esa, debería ter unhas, non sei se 4 ou 5, probablemente alguna máis, 7 ou 8. De persoas que organicen, entón creo que debería haber dúas listas, unha o que é o grupo organizador e a outro grupo de voluntarios, xente que estuvera anotada, que fixera disponibilidade e todas esas historias para facer públicos. Pois un pouco eso, para que as reunións do grupo non sean asambleas outra vez, entonces, pois eso, eu creo que debería que diferenciarlo así, o ter o grupo de decisións propiamente dito e o grupo de colaboradores. Ou corrantes, chamade como que irás. É un pouco no que di na línea de Mavi ahora, non? Eu creo que sí que fai falta un grupo de campaña no sentido que dicía antes Xan, de creatividade, porque non podemos imaginar, eu non me imagino unha campaña de Ourense en Común somente repartindo dípticos ou pegando cartéis. Quero dicir que hai que facer, entón, para eso, sí que fai falta xente no sentido de que tamén se motive, non? E de que
pois non sei, dunha tormenta de ideas continua, non, de creatividade. Entonces, inda que si efectivamente o que di Carlos, non, ten razón de un grupo executor pois o mellor pequeno, pero logo sí que ao redor deso un grupo amplo de creatividade e de tal, non? Entonces, me parece a min que sería fundamental, un pouco seguindo a línea do que propón xa, de facer así performance de teatro, de non sei, actos totalmente diferentes. Vale, Unha cuestión nada de tempo, vamos un poquinho mal de tempo, vale, porque son e 20 e temos un orde do día todavía aí completita, entonces, por ir avanzando, que se poña en funcionamento ese grupo de traballo, e es que hai moitas cuestións que forman parte do grupo de traballo, e estamos falando aquí agora na asamblea, vale? Sí, parecenos ben? Se creará ese grupo de traballo que terá 5, 6, 7 personas, e logo, sí, un grupo grande e amplio de xente voluntarios, todos. Sí, claro. Venga, sí. O das esquetas que faltan. Vale, sí, claro. As esquetas ya están pedidas solo, vale, por favor. Vale, Xulio de CAE, Trinidad. Nada, yo solo voy a decir, bueno, que decides, pero fundamental, que esas 3, 4 personas teñen que establecer unha estrategia. Entonces, a estrategia ten que sair en 2, 3 días. Entonces, a poder ser xente que teña experiencia e xente que traballe e controle, por favor, que se una para establecer a estrategia. Despois vai todo dado, entre comillas, vale? Pero estrategia primeiro, porque senón vai a ser un sinsentido. Vale, Charlie. Sí, que efectivamente esto tiene que ser ya. Entonces, bueno, mañana es una reunión de comunicación y estamos diciendo que vayan los de campaña, ya estamos creando ahí un pequeño follón, porque mañana habría un orden del día y tal. Yo creo que mañana se tiene que reunir la campaña, pero que se reúna en otro aula, ¿sabes? Pero unha é a 7 e outra é a 8. Y hay una persona de vínculo. Pero unha é a 7 e outra é a 8, xa. Ah, bueno, pues, bueno, que se organice como vea, pero vamos, que tiene que empezar a funcionar el grupo. ¿Y cómo se organiza? Eso ya se ve en la reunión, no vamos aquí a organizar un grupo, el grupo se tiene que autoorganizar, ¿vale? Y si bien tiene que haber una gente, como siempre, digamos, que sea la que coordine y la que tal, y puede ser un grupo más de marcar estrategias, pues tendamos a una gran campaña, como dice Rita, de autoorganización, que estas personas sean capaces de coordinar grupos que generen cosas por sí mismos y las hagan por sí mismos, ¿sabes? O sea, eso del pensamiento colectivo y la autogestión, vamos a fomentarlo en esta campaña. Los que están en la campaña con la estrategia no tienen que dirigirlo todo, aunque lo coordinen, vale. Avanzamos, sí. Parécenos. O terceiro punto, entonces, estamos. Se vais un poquinho, Xulio, por favor, para que se poida ler. Inmediatamente despois da aprobación do programa deste fin de semana, o Grupo de Traballo de Relato e Análise comezará a traballar no Código de Bo Goberno e o Grupo de Traballo de Mediación revisará o protocolo de toma de decisións e o protocolo de sancións e expulsións, acorde co aprobado na Asamblea do 30 de 4 de 2015, puntos 3 e 4 da proposta Salvemos Ourense Común. A ver se queda de palabras breves, por favor. Usted para a semana que ven, así que... Non hai quedas? Eu pido palabra aquí nesto. Eu creo que ese código de bo goberno non ten que agardar a este fin de semana. Hai que facelo xa, tanto antes. Eu creo que perder unha semana máis, si pode traballar relato de análise, bueno, claro, porque estás, claro, xa, La máquina de clonar. Y que no sé si corresponde eso al relato, en realidad. Podría ser legal, ¿no? Vamos a darle a un grupo aí que non está facendo nada. Que non digo que quiera... Mediación están sin facer nada. Credes... Que hai tempo que non median. Credes que igual podría outro grupo de traballo encargarse de... Mediación. Mediación, si non, pero... Mediación ten que facer a modificación do protocolo de toma de decisións, exclusións e sancións. Non sei, vamos servidos, non? Así que pode esperar para luz. Ah, claro, el que ocupa fondo de a toma de decisións tamén é urxente. Hai que agilizar a toma de decisións. Eso tamén é empezar a traballar, pois que... Xulio. Eu plantexo, realmente é necesario, a día de hoxe na situación, no contexto no que está Ourense Común, pararnos a que son 60 minutos nun protocolo de sanción e expulsión. No, eso pode adiarse. No, o protocolo de sanción non, pero o de toma de decisións. E o código do goberno é imprescindible antes da campaña electoral, é imprescindible. Cuanto antes se dá a coñecer, mellor, a miña opinión. Si es unha colaboración con el relato de mediación, ya está. Hacemos un marcha, ¿sabes? Vou, axudo. Sí. Vas vestido de relato,
No, home, sí, poñemos, sí. Vale, seguimos, veña. O cuarto punto, non sei se está recollido, si Xulio, todo do falado. A conclusión, esta conclusión que está, sí, está recollida. Vamos a coñer la Coruña Pero que vai atacar? En principio, a proposta... A media. A media, sí. Entre quen? Renato y mediación. Todo bueno. Sí. Y llamaremos a legal también para un asesoramiento puntual. Para la fiesta. Vale. A media le llamaremos a legal. Non sei se está ben recollido. Vamos a ver, sigue faltando algo. Claro, hai que explicar que se aproba. A toma de decisión, o protocolo de toma de decisión. No, eso cousa de mediación O só. código de bo goberno que fan entre o grupo de traballo de mediación de relato, correcto? Pois apuntado, porque non está ben apuntado eso. Claro, O código, claro, o proposta, o código de bo goberno empezará a traballar no borrador entre membros dos grupos de traballo de mediación de relato e co asesoramento delegado que estaba fechado. Sí, sigue faltando de toma de decisión. Bueno, por parte. Xa hai outro non hai. E que non vai rever. Mediación. Claro, o que digo é que mediación fala de toma de decisións e logo que algúns membros de mediación non participen no igual de decir que se reúnan con cerrar, pois xa falamos internamente entre cada grupo, xa está. Ok. E con respecto ao protocolo de sancións e expulsións, entendemos que se pode adiar que non é tan urxente, non? A nivel campaña, a nivel... Non, nos tempos nos que estamos, sí. Parece vos que se adíe para? Para antes do 23 de maio. Para antes do 23 de maio? Para a semana que ven. Para a semana que ven. Para antes das eleccións, para antes de formar o goberno ou que se dibuja a oposición. E aí sí que se consigue o protocolo de inclusión como... A ver, hai dúas propostas, un que se adíe para antes das eleccións e outro que se adíe para a semana que ven directamente. Alguna posición intermedia entre os dous? Como de tal? Como o goberno se quere definir para o Javi, pues, por tanto, se faga mellor, porque este preparado para antes das eleccións. Sí. Sí, parece ben todo o mundo para traballar neles, que ese terceiro protocolo que aparece en este punto no que estamos que se decida en unha asamblea antes das eleccións, pero se necesariamente a semana que ven. Tamén inicias mediados de maio. Vale, sí. Algún bloqueo ao consenso que parece que hai sobre isto? Venga, seguimos. O cuarto punto hai un chamamento específico ao grupo de traballo de apertura da creación dun grupo de traballo de converxencia. Vale, entonces, isto que nos explique que fixe a proposta ou que... Está aprobada, ¿no? De hacer asamblea, ¿no? Está aprobado, entonces nada, simplemente que o grupo de traballo de apertura recolle a lugo aquí de facer este grupo de traballo de converxencia. Que se lea o noso grupo de traballo de apertura ese acordo de asamblea da creación do grupo de traballo de converxencia e que o poñen en funcionamento. Non? Sí. Unha cuestión... Antes de echar o punto de coordinación, rapidísimamente, vou volver a pasar as follas estas de barrios, correos electrónicos, por se alguén non afirmou ainda. Os que xa acudiches, non volver a sacar. Venga, seguimos rápido. Seguimos. Grupo de traballo de comunicación. Aquí xa hai... A ver. Sí, vale. Grupo de traballo de comunicación. Aí hai que facer modificacións, a rolda de prensa será o mércores. Informe de reunión del grupo de traballo esta semana para definir estrategia de comunicación de cara a campaña electoral. Quizás facer constar aquí neste punto que mañá vai haber unha reunión a 7 do grupo de traballo de comunicación. Sigue. Vale, hai que cambiar partes por mércores. Non sei. Non sei se... Que é o sonidos? Vale, ok. E aí que figure eso, que mañá hai unha reunión donde a 7 da tarde, na aula 3 do edificio de Cerro, reunión do grupo de traballo de comunicación, o que entendo que debería existir tamén as persoas que somos voluntarias para formar parte do grupo de traballo de campaña, e ás 8 da tarde están convocadas persoas candidatas. Imagino que coordinación terá que... Ás 8 da tarde, aquí mesmo tamén. Imagino que coordinación terá que comentar de contactar con todas elas, sí, coordinación, tomo de nota, de contactar con todos, o comité electoral, que está todavía, sí, comité electoral, contactar con todas as persoas candidatas, apuntar para que este mañana ás 8 aquí no 00. Sí, por adiante. Hai un grupo de persoas, bueno, todas no, claro, as 30 non. Claro. Vale.
Non sei se alguén máis a comunicación quere comentar alguna cuestión con respecto a este punto, ou seguimos para adiante, sí, non? Alguén de comunicación con respecto a isto? Como agora. Bueno. Seguimos co grupo de traballo de relato e análise. Sabedes que esta fin de semana hai unha xornada monográfica participativa de elaboración do programa, enviados os borradores, que recibiríades todos, e hai estes 4 días que quedan de semana para lelos, para preparalos, e o sábado a 18 e domingo a 19 no Centro Cívico da Cuña se celebrarán esta xornada participativa sobre o programa para as eleccións municipais. Non ten horario todavía, creo, non? A xornada, entonces... José Antonio, ¿no reservaste aula? ¿Qué reservaste aula? Para el fin de... Para o del fin de... Sí, sábado todo o día na Cuña, domingo pola tarde, pola mañá. Sábado todos os días, ¿de qué horario? Desde as 10, creo que non madrugamos moito. Desde as 10 hasta as 9, non? Pero interesa saber a hora fixa, a xornada completa, con principios e finales de cada unhos para facelo público nas redes e na nota de prensa. Podemos poñer de 10. Si, pecha mediodía. Por eso digo, de 10 a 1:30, se vos parece ben, e de 5 a 8, si... No, de 4 a media. As 3 e media Vamos por aí. En relación con isto, creo que había unha proposta que se aprobou hai tempo de que, unha vez que estiveron abordados os feitos, se pasaría ao grupo de traballo que se creou, non sei con que nome, do que formábamos parte Óscar, Alex Vidal e Servidor. E un pouco a encomenda que se nos facía era que revisásemos todos os borradores para topar, no seu caso, posibles incongruencias, tanto no tema legal como no tema orzamentario, incluso, pues eso, perdón? No, eso é esta semana. No, eso era a encomenda que tiñamos en teoría para... Pero visión é esta semana. É dicir, do 13 ao 17, do 6 ao 7 de mañá, a todo 17. Alex xa comunicou outro día, é dicir, que non sigue con esta tarefa, que non sigue en Ourense como eu personalmente, eu comentaba antes con Óscar, eu penso que é inviable, esa encomenda é inviable, porque somos dúas persoas que teríamos que revisar todos os borradores que temos, é dicir, e toparlle esas posibles incongruencias, é o tema orzamentario, é a miña opinión e o plantexo que va a mesa aquí. Sí, apuntando no horario. Digo, echar o tema do horario primeiro, antes de nada, si vos parece ben. Perdón, es que senón non avanzamos, iso é urxente. De 10 a 1:30 e de 4:30 a 8. Estaría ben así, José Antonio, por exemplo, para a xornada do sábado. A 8? Tan pedo. Non sei. No, 8:30. Ah, era punto, está claro. A 8:30. É que date conta que o domingo solo pola tarde. Venga, de 10:30 a 1:30, mellor, pero non ter que chegar a... Sí, 10:30 a 1:30 parece vos ben, sábado pola mañá, e 4:30 a 8:30 para sábado pola tarde parece vos ben, sí? Algún bloqueo a este horario? E o domingo igual, 4:30 a 8:30? Son más horas por la mañana que por la tarde. De 10 a 2. Y después por la tarde de 5 a 8. De 10 a 2 o sábado pola mañá, y de 4 a 8, el sábado hay que meterle fuerte. E de 4 a 8 o sábado pola tarde? Sábado hay que meterle fuerte, si acabamos ya lo dejamos Sí. Pero entonces, ¿esto qué significa? ¿Que non hai xornada do domingo, entonces? Sí, pero bueno, si lo matamos domingo sábado... Que digo eu... Bueno, a ver, repito. Sábado de 10 a 2, parece vos ben, entonces, vale. Sábado pola tarde de... 4 a 8. De 4 a 8. E o domingo de 4 a 8 tamén. E domingo de 4 a 8, sí. Alguna... Perdón, porque o domingo estuvo liada, non sei se abres ás 4, o domingo ten un horario moito máis reducido. E o sábado tamén. O sábado, de luns a venres, o sábado un horario, o domingo outro, creo recordar, a ver se eu encontro. Bueno, pues pendente, vale. Venga, avanzar. Pendente de confirmación a través da ronda de correo, José Antonio, por favor, mañán, na ronda de correo, mete horario definitivo. Queda este como borrador. E agora estamos a proposta de Xulio. Vale, de que as dúas persoas que teñen a encomenda de revisar a coherencia e a económica e de contidos do programa electoral, bueno, hai unha proposta de que non o fagan, digamos, non? No, eu plantexo e o poño en riba da mesa e eu, se vai facer, o farei na medida das minhas posibilidades o mellor que poida. Xa poño a limitación de... Perdón? Sí, no. Vale, Charlie. Que no, lo que decía de Alex, yo he hablado con Alex y Alex sí, esta semana va a revisar, ¿vale? Que no se ha caído para este tema. Él se había comprometido y dice que tal como se comprometió, que va a hacer.
este trabajo. O sea, hay varias personas designadas dentro de varios grupos para hacer revisiones, ¿vale? Pues estáis vosotros, hay gente con el tema de diversidad, de igualdad, de participación, eso cada uno sabe que le ha tocado. Y fuera parte, todo el mundo está invitado a revisar para el sábado y el domingo, ir con conocimiento de causa y con propuestas de adendas concretas. Porque llegar allí desconociendo lo que se ha hecho, pues, hombre, queda poco modo. Esto es lo primero, que todos revisemos. Obviamente después, como dice Carlos, después hay un grupo que es el que de redacción final, que ahí también se vigila la coherencia y se vigila la... Segunda cosa, estás hablando de notas de prensa, de jornada participativa, de tal. Esto, cuando se aprobó, se planteó como una jornada de trabajo interna, en principio. Obviamente abierta como cualquier asamblea nuestra, pero una jornada de trabajo interna. Yo creo, personalmente, que aquí no hay que hacer nota de prensa ni nada. Una cosa es que pongas en el calendario nuestro de la web que efectivamente es esa jornada y que puede venir quien quiera, y otra es darle a esto una cosa de que venga medio pueblo a debatir. Porque esto es trabajo interno y duro además, ¿sabes? Tenemos unas 400 propuestas que debatir. Si viene mucha gente de fuera con nuevas ideas y no salen en los programas, nos cargamos la jornada de trabajo, ¿vale? Entonces hay que ir con conciencia y con el tema trabajadito. Y no darle tampoco a esto un bombo externo, una cosa... Nada, por relación que dice Xulio, porque revisar as posibles incongruencias nos programas, e despois, imagínate que cambiades varias cousas. A nós non nos chega esa información antes do fin de semana, e o fin de semana nos levamos as emendas ao documento final, xa non sei o mismo que vamos a emendar, porque xa ten cambiado durante esta semana ese pequeno grupo de congruencia, me parece perder o tempo, basicamente. Non que vai a decir un millón de emendas, pero sí que pode chegar a emendar puntos que xa de vos cambiados, porque son compatibles nun programa noutro. Entonces, como hai este grupo de traballo de redacción final, pues eu creo que sería que tiña que dar despois a coletilla, pero despois do domingo, porque eso, eu vou levar a emendas a curvas, entón. Bueno, porque a redacción final era de forma, non era de fondo, lo que falamos cada día. Era para matizar, porque en realidad ese grupo éramos para darlle unha axuda a Alex, que é o que iba a revisar en realidad un pouco a parte máis de orzamentos e a parte máis legal toda a experiencia que el ten. Entón non sei se se animaría a vir o sábado, sería super interesante, vamos. Porque eu creo que sería mellor o sábado, porque máis que nada era unha pequena valoración orzamentaria de cada área, non? Máis que incongruencias, bueno, pues, esta área está propoñendo unha serie de cousas que suporían un 15% do orzamento, claro, non ten sentido, iba por aí máis o menos. Pero bueno, y efectivamente, oye, la revisión que hace este grupo no es cambiar los documentos, es la revisión que puede hacer cualquiera. Al montar los grupos, lo único que se quiso hacer es asegurar que va a haber alguien que lo revise, ¿vale? Entonces, hay gente que ya se ha comprometido porque está en grupo y después lo revisamos todos, ¿vale? Pero nadie va a cambiar nada. Todos hablarán el fin de semana, ya sé, cada uno propone sus cosas y aquí las ponemos en común. Vale, ¿qué dependes entonces ao informe de legal de finanzas? Iba a decir solamente. ¿Con estado de contas? Que o estado de contas volvemos a ter 20 euros números vermellos, sentímolo, e o da financiación da campaña electoral, eu penso que xa é un tema a traballar no grupo de campaña tamén, está todo xunto aí. Queda pendente do informe do grupo de traballo de apertura, queda, bueno, o grupo de traballo de mediación non tiña ninguna encomenda, e en varios, hostia, deu a Comisión de Garantías Éticas sobre posible incumprimento do protocolo de comunicación por parte de Xeso Mosquera. Eu creo que pode quedar pendente para a seguinte, se nos parece ben. E o segundo punto en varios, hai unha solicitude do grupo de traballo Rede de Barcelona en Común, que imagino que lo deberíades. Sí, leichedes a... Vale. É simplemente que están facendo unha listaxe de procesos municipalistas e pedía información sobre que, bueno, se candidatura en común, tal. Entón, hai un borrador, hai un documento de respostas, se queres podes abrir. Hai un PDF aí para que hagamos unha visual rápida. Vedes que preguntaban... Específicamente preguntaban por... bueno, pues... que se lle dé información sobre eso, específicamente eso que estás ensinando. Ahora vos digo que é o que para facer é como unha base de datos, nome da candidatura, fotografía da persona candidata que encabeza a candidatura, logotipo, dirección da página web, 4 ou 5 líneas de presentación de iniciativa cidadá e correo electrónico de contacto. Entón, fixes non sei se podes poner un pouco de espacio, bueno, son todas estas cuestiones, ¿no? Está arriba de todo o nome da candidatura, logo unha foto de Miguel,
Despois vemos o logotipo de Ourense en Común, o enderezo web, 4 ou 5 liñas de presentación da iniciativa cidadá, que si queres se lee rapidísimo. Ourense en Común é un espacio de confluencia entre ciudadanos e organizacións sociales e políticas en pro de unha renovación democrática para o Ayuntamiento de Ourense, un espacio de relación e suma de agentes y colectivos que invierte la lógica de valores actual poniendo las instituciones por fin al servicio de las personas. Y por último aparece ahí el enlace de contacto del correo electrónico de apertura, que es hola@ourensencomún.info. Estas hoy te sales, ¿eh? Estoy que me salgo. Yo creo que el tema de mandar esa documentación o no a Barcelona en Común es un tema que tiene que ver con la estrategia también de la campaña, y con la estrategia de la campaña tiene que ver el mandar una foto de una persona o de un grupo de personas también, ¿no? Me parece que eso es estratégico también de campaña, ¿no? Entonces creo que se debe tratar en el grupo de campaña. Si nos sumamos a esa propuesta o no. ¿Requieren urgencia o algún día para mañana? No tengo urgencia, pero en todo caso parece que ten que ser mañana. Ahí, que es posible que podía ser más tarde. Oye, por favor, que vamos a esperar a 5 minutos a hacer el montaje de esto, por favor. Seguimos fuera.